Sen a música e sen a poesía non hai vida. Ou polo menos non se podería chamar vida. É por iso que cantamos, soñamos que cantamos e admiramos a quen mellor canta. Os momentos con música acompañan as nosas mellores lembranzas. Verbenas bodas, bautizos, panxoliñas, roldas, serenatas, regueifas ou ese baile na romaría onde caeu o primeiro bico. As cancións e a poesía son as que mellor contan os momentos nos que nos sentimos felices. Pero incluso a música nos acompaña como un bálsamo nos días máis tristes e doridos. A canción e a poesía axudáronnos a afrontar a dureza do traballo, a sentirnos unidos ao grupo familiar ou a integrarnos na cuadrilla, na pequena comunidade. A chegada da orquestra de ano en ano traía aires novos e modernidades, ecos de fóra que convertían por unhas horas o campo da festa nun festival internacional. Bueno, a ver se son capaz de entonar. Son as mozas rianxeiras, orgullo de unha raza, non hai quen as semelle en fermosura e gracia. Eu quixera, rianxeira, poderche namorar, cantarche moi baixiño, levarche ao meu fogar. Santiago ás noites de sábado volvíase unha cousa preciosa porque non había apenas tráfico e no silencio da noite varias tunas recorrían a cidade para dar a serenata correspondente. Que conste que era una serenata que la gente se levantaba de cama y se ponía en el balcón o en la ventana o lo que fuese, escuchando, que era un deleite. De todas maneiras, era un verdadeiro espectáculo, se se pode decir, un espectáculo musical e que daba unha gran alegría. Eu sinto moitas veces como que os sábados pola noite ao non escoitar as tunas falta algo do Santiago que era auténtico. Xuntaban os que mellor cantaban, o mozo, se cantaba axudaba e se non levaba cantores. Entonces solíannos cantar as mozas da noite, que eso era moi bonito. Os grupiños agarraba un que tiña unha rapaza no tal sitio e dice: "Vámoslle dar unha serenata", dille, pois dille que deixe unha botella no balcón. Vamos, e vamos, tocábamos, subíamos uns encima do outro e deixaba unha botelliña. E noi vámoslle dar unha serenata. Entonces, pois salían de noite e entonces facíanse unha rondalla e iban a ensaiar así unhas cuantas noites e todo eso, a xuventud. Empezábamos a cantar nunha calle, andábamos, tiñamos folgos. E viña un municipal, que era nós, e nós deixábamos que se acercara, e despois escapábamos, dispersábamos todos, e íamos cantar a outra rúa. Durante o inverno, nas aldeas grandes, celebrábanse as fuliadas, con pandeiretas e bailando cos zocos. Pezas, muiñada, puntiada e pouco máis. Ás noites, cando de inverno, xuntábanse detrás dunha lareira e cantaban as mozas e os mozos. E ao rapaz tamén cantábamos, pero eu xa non me acordo das cancións. Apaga o candil, marica chuchus, apaga o candil que fai moita luz, que fai moita luz, moita claridade. Apaga o candil, achégate alá. As fiadas era xuntárense todos nunha casa. E comían, amás cantaban, e bailaban, e bebían. E iban as mulleres fiar ou ao liño ou alá, o que houbera. Fiaban un anaco, despois iban os mozos, ou non tan mozos, o que quixera ir, e tocaban a pandeireta e bailábase alí. Esas eran as salas de festa que tiñamos. Collía a pandereta e empezaba a cantar a ela. E ela despois cantáballe a el. A réplica logo, non? Había uns sitios que íbamos cas vacas, e pasaba así un río, e as dun lado e as do outro berrabamos unhas ás outras. Metiámonos con unhas cas outras. Dun que me acordo era bonita, que dicía ese mozo, pero cantando, ese mozo caeu ben, ten a cara de ladrón, engañou unha meniña por os cartos de latón, ai, la, la. Cambia de tocata e pásaña a pandereta a ela. Dicíalle, sí, por picar cando tiña un home, un irmán bailando con unha moza. A esa, meu irmán, a esa chusca lle dollo, a esa, meu irmán, a esa, que che muller para todo. Es cantar así que había antigos. Por o tempo había cancións moi bonitas e había xente que cantaba moi ben. Aqueles primeiros cantes de Molina. Carmen Morel e Pepe Blanco tamén eran pois bons cantantes. E despois moitos outros, Rafael Farina, Juanito Valderrama. De Estrellita Castro e de Imperio Argentino. E de Imperio Argentino como era? Aínda o dixen agora, xa dixen que non me iba a acordar. Pero argentino como era, que aínda cantaba ya se ocultó la luna, luna, lunera. Pois había Jorge Sepúlveda, Bonet de San Pedro, Machín. Ah, voulle dicir unha cousa, que eu coa batería, pois fun tocar iba a tocar ao Teatro Cervantes. Tantos cantares que agora xa dixo eu min, eu sabía moitos, olvidáronse moitos, pero os cantares antigos. Todos os artistas daquela época acompañeinos eu. Incluso unha vez tocando con compañía de revistas que se chamaba Tranquilino e Esmeralda, resulta que alí, claro, para tocar cunha compañía desa había que tocar por música, non tocaba un que tocaba de oído. Entonces, fun a tocar, era cando a época do mambo e da guaracha. Entón, claro, eu tocaba o que estaba alí no papel e díxome, usted non sabe tocar o mambo? Sí, señor, así, así. Entonces salía unha bailarina que bailaba a guaracha, e bailaba primeiro o mambo, logo saltaba un ritmo máis movido que a guaracha. E logo se quedaba ela sola, así, eu quedaba sola na batería, púxose a xente en butaca, púxose de pé a ver quen era a batería, era Segundo Barcala de Trabanca Abadilla, que me chaman de mote, chaman Maño. No 49 veu unha orquesta Rianxo, a primeira, que se chamaba Orquesta Club. E nós, claro, os da banda estábamos todo alí copiando tamén, mirando como había que facer. Cando os meus 20 anos era o boom que empezaban a vir as orquestas. E cando empezaron a vir a orquesta, os Infarto traen unha animadora. Eso era unha atracción pa nosotros que, aunque foran 10 quilómetros, os andábamos a pé. Tú indo a orquesta que había no Español, unha orquestina, e pregúntalle, e onde está ese quinteto tan famoso que diste? É esa orquesta. Chámalle quinteto. Porque son cinco. Bueno, coño, bueno, temos en Mazaricos un vinte e un teto que aquel sí que lle ronca, e non ese. Sí, home, os Satélites da Coruña, Orquesta X da Coruña, Lamas Lapido de Ferrol, Poceiro de Pontevedra. Si viñan estes cegos cantar as historias, pero cantaban coa voz deles e non decían nin de quen era. Si, despois sí, recórdame, por exemplo, a Barca de Oro, unha canción que tivo moito, moito éxito foi a da Niña da Puebla, Os Campanilleros. Como queres que eu te queira e que che teña afición? Se outro paxariño voa dentro do teu corazón. Dime, ramo verde, dime donde estás, que si vas de ronda quérote atopar.